O Chantada perdeu o pasado sábado contra o Laracha no Sangoñedo. O resultado de 0-3 a 3 pode ser enganoso, xa que na primeira metade o encontro estivo igualado. Todo cambiou na segunda cando se adiantaron os visitantes. Ata o momento do do, do 0-1 o Chantada pois estaba facendo un, un bo partido especialmente na, na faceta defensiva onde estábamos controlando pois, a, a un dos equipos eh, que conta pois, con algún dos mellores efectivos da categoría eh, pero bueno, a raíz dese, dese gol houve que irse un poquinho arriba tratar de buscar o empate a pesar de haber tido pois, varias ocasións non o conseguimos e logo pois, eles a contra foron capaces pois, de sentenciar non? en parte, pois, como dicía, pola, pola velocidade de calidad individual pois que atesora ese equipo. A Vitoria resístese e a vindeira xornada toca outro derbi na Mariña contra o Ribadeo. As cousas pintan mal para SD. Complicada, obviamente, pero, pero bueno, é eh, certo é que, que non son nos, senón pois, os rivais que, que están aí con nos con a pelexa, pois tamén teñen enfrentamentos pois, moi complicados e considero e penso eh, que todos eles van a ter dificultades para sacar pois, os partidos a, adiante. Non? Eh, de todos modos, pois, hai unha razón que, que sirve para, para ser pois, optimistas, que é que temos enfrentamentos por pois, directos con boa parte pois, dos equipos que están aí e, pois, bueno, eh, iso de alguma maneira pois, ou outra pois, vai a decantar pois, o que sexamos capaces pois, de facer ou conseguir daqui ao final pois, da temporada. O que está pois, moi claro é que si o día que xoguemos contra o Carral pois, ou partidos contra o Tabuada, pois, por exemplo, non somos capaces pois, de facer pois, os tres puntos, entón sí que aí pois, eh, pouco vamos a ter que facer. Pero somos capaces de sacarlos adiante e tratar pois, de, de colleitar pois, eh, outros eh, puntos pois, en feudos difíciles ou que na, clase, na casa contra ribais complicados pois, será posible o Lemos acaba de destituir o seu adestrador. Tendo en conta que os monfortinos teñen cinco puntos máis que a SD, preguntamos a Óscar se si ve perigar o seu posto no banco. O estou tranquilo, sin algún momento, sin algún momento, pois, eh, vale, tomase pois, a, a decisión de, de, por la razón que fose, pois, non, non contar pois, con, conmigo, tampouco tomaría nin, seja, tomaría con toda naturalidade, é dicir, <coughs> o clube ten que tomar pois decisión se se considera pois que que unha delas seu adestrador pois eh, tomada está e aceptada será, pero bueno, eu como fago pois o meu traballo día a día e e trato pois de sacar o máximo dos rapaces, non, non estou para nada, pois nin tranquilo, nin tranquilo, nin nervioso, todo o contrario, vamos. A ese de Chantada segue nos postos de descenso directo con 24 puntos. o que tamén pode empezar a ter problemas e o Otavoada, que ven de perder por si xa un contra o Dubra, un rival directo que xa se puxo a tres puntos dos de Emilio. O Taboada encaixou seis goles, tres de penalti. O descanso, o resultado xa era de 2 a 0. Na segunda metade, os locais meteron outros catro goles. O gol do honor dos visitantes foi obra de Moscoso. O Taboada queda a tres puntos de SD, equipo que marcou o descenso. O vindeiro partido será na Medela, o rival un equipo da zona media da Taboa, o Soneira. Tres puntos vitais para non verse involucrado nos postos de descenso.